Navegando pelo complicado mundo das redes sociais, entre tantas publicacións das máis diversas, pode surxir algunha que nos prende e que vemos veces sen conta. Porque o conteúdo non é habitual e, acima de tudo, pela forma como a autora o transmite. Trátase de unha serie de publicacións no Instagram nun canal que diz tudo, caminando cara atrás. Ela é Ana Rivera. O primeiro vídeo foi fai nada, fai un mes e medio. Sí que é certo que eu tiña o canal de antes e, bueno, o meu entorno xa sabe que levo con isto bastante tempo. Pero o vídeo, claro, é moi fácil estar detrás dunha imaxe, non? Pero xa estar detrás do vídeo, pois, xa leva ter un micro, ter unha cámara. Por suposto... Apañaste tú sosiña ou tes quen che grave? Non, pois grábame a veces miña mãe, outras meu irmão, outras Andrea, e quen este pola casa nese momento é o que o gravo. Okay. Seleccionas os temas que vas a tratar? Eu creo que o tema intento seleccionalo polo día a día, pois estamos en época de entroido, pois entroido, estamos na Navidad, intento meter algo de Navidad. Sí que é certo que a min os que me interesan son os temas de archivo, pois como metín esta semana o dos mercedarios, meterei tamén de jesuítas e de franciscanos, que sí que é verdad que a nivel de redes ten moito menos tirón. Porque claro, porte a falar dun archivo do século XVII, do século XVIII, ou porte a falar do cigarrón, pois xa me dirás tú, non? Hai moita diferencia. Claro. Bueno, e onde vas tú buscar a información de cara atrás? A base da documentación ahora mismo xa é bastante gorda. Vou ao archivo ao provincial, ao de Ourense. Aí encontramos sempre mercedarios, franciscanos e jesuítas. Vou tamén á biblioteca, bueno, fun este verao, que aproveito nas vacacións para facelo. Na biblioteca hai uns periódicos locales maravillosos de principio de século hasta, bueno, parte do franquismo tamén está aí. Hai arquivo de Sí, unha donación que fixo Santiago César Guindeia ao Concello, e calquera persoa daqui de Verín pode ir a consultar. Ten acceso a ese arquivo. Ten acceso a estes periódicos físicos, sí que digitalmente non están. Quen xere ese arquivo? A Cámara Municipal? Sí, o Concello de Verín, a través da biblioteca municipal, tú podes acceder a esos arquivos de principio de século, claro. Todo o anterior, pois xa son arquivos o diocesano, tamén é bastante interesante aquí. E logo, os historiadores de renombre da comarca que deixaron moito escrito. Taboada Chivite, Adolfo Taboada Sanz, hai así bastantes, o das Aidas tamén do Carnaval ten bastante. Hai xa bastante escrito, non partimos de cero, digamos. Creo que podríamos facer unha línea, tú fas unha historia de España, incluso se te pos unha historia de Portugal, e aquí pasa sempre algo. O sea, a República Portuguesa aquí é unha historia que me maravilla, que é a miña historia favorita. Ainda non a contei no canal, pero 1912 é aquí... O que non pasou en Chaves pasou aquí. O sea... A verdade é que non estaba a espera disto, Ana. Ahí está atacando el cuadro azul. Atacando por el centro, ahí van a Rivera, Nachuta, gol, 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 gol. Eu son futbolista. Increíble. Pero son historiadora, O sea, eu teño nos estudios universitarios de historiadora. En proceso de... De historiadora. De historiadora. En proceso de oposición, pero sí que actualmente son futbolista profesional. E levo, creo que este é o meu 19 anos na primeira división. É certo que fui un ano a Italia, pero levo 19 anos de profesional. Pensas seguir por esa línea que é unha línea minoritaria realmente dentro das redes sociais, porque é unha línea cultural, é difícil, non? Pero sí. vas ganando adeptos, non? A verdade é que estou sorprendida, porque, o sea, vou por aquí e a xente me felicita. Paseo por Verín, agora nestas festas que salgo tal, e a xente anda camiñando cara atrás, e eu, ai, Dios. En plan, como tamén me dá un pouco de vergonza, porque parece que non, pero son unha persona tímida, e sí que me dá... O sea, que estou super agradecida, pero ao mesmo tempo para min é un momento de vergonza. Sí que é certo que ao principio non me sentía identificada con ningún instagramer, nin ningún, youtuber, non había naide que me convencese a perspectiva. De feito, empecé o camiñando cara atrás e non me convencía a miña perspectiva. Sí.
sigue sin convencerme, creo que aínda non é meu de todo, o sea, evidentemente é a miña información, é o que eu quero contar, pero aínda non o conto da forma que eu quero contalo, pero bueno, que é un proceso, non? Pero tú traballas con ventaxa. Tes xa unha carreira profesional, sí, claro. O sea, a nivel de documentación... para ti é moito máis fácil encontrar o que procuras. Bueno, non sei se é máis fácil, pero sí. Sabes o camiño. Descubro moitísimas cousas indo a buscalas. Quero decir, pois, buscando catastros do século XVII, do século XVIII, encontro outros que eu a nivel formativo non o sabía que existían. Tú vas a buscar unha cousa e moitas veces o que tú buscas non aparece ni por ningún lado, encontraste con outra que tú non sabías nin existía, e agora, sobre todo, coa xente de aquí, que estou super agradecida, porque moitísima xente, veciños normales, que non se dedican a historia e nada parecido, pois me consultan cousas ou me dicen, mira, apareceu na miña casa. Estás despertando interés dentro dos berinenses sobre... Non sei se dentro dos berinenses... Relativamente, pero por algún punto se empeza, non? Estou contenta nese plano. Era o meu único obxectivo do canal, porque, bueno, non teño ningún interés en ser youtuber, nin instagramer, non teño... Tiña interés en que, sobre todo, a historia dos anos 30 aos anos 90, que é a que máis perdida estou, porque non hai documentos nos archivos desa historia, esa historia está nas casas e non está salindo. Sen dúbida, esa inquietación que, caminando cara atrás, desperta, vai axudar e moito a que en Verín e na súa comarca pasemos a coñecer moito máis da súa historia.